O rexedor popular Manuel Ruiz consegue reter os 9 concelleiros que xa tiñan a pasada legislatura e segue a ser a lista máis votada en Ribeira. Deste xeito, todo apunta a un novo goberno en minoría encabezado polo PP que reverteu os resultados que as enquisas lle auguraban. Non era unha empresa fácil, tiñamos precisamente ese grano que sale no noso propio corpo con xente que hasta fai pouco era popular. Sin embargo, pois a ciudadanía respondeu. Pola súa banda, o partido Barbanza Independiente, escisión do Partido Popular encabezada por Vicente Mariño, situouse como segunda forza máis votada, obtendo 7 concelleiros. Un 7 es un resultado para mí espectacular, después de una campaña muy dura contra un partido que lleva una estructura ya de 30 años gobernando en Ribeira. Y la primera vez que nos presentamos 7, pues para mí es un buen resultado, un excelente resultado. Iniciativa Progresista de Ribeira, Ciudadanos e Compromiso por Galicia non conseguen representación municipal. En Boiro, o partido mellor parado foi o PSOE que consegue incrementar 3 concelleiros situándose en 5. A lista de Juan José Dieste perde a maioría absoluta e non lle valería un acordo con Ciudadanos. Ahora queda todo no aire. Nos acabamos 7 concelleiros, esperábamos moito máis e imagino que parte de culpa será a tendencia en estes momentos, pero, autoexaminarémonos e, o voto da xente, pois, é o que manda. A suma de esquerdas podería facerse co mandato do goberno local. Na mente do PSOE non hai nada, que decir, o noso objetivo era eso, facer uns bons resultados e, como te digo, pois agora eso, a disfrutar do momento e dentro uns días pois escoitar aos demais grupos e a ver o que podemos aportar cada un de nós e ese é o objetivo que temos nestes momentos. Na Pobra, o bastón de mando podería ser de novo para Xosé Lois Piñeiro, de Nós Pobra, aínda que non hai nada pechado, xa que o PSOE e o BNG dependerán a apoiar ou non a candidatura de Piñeiro ou, por outra banda, absterse. Nos, desde logo, vamos a facer o que hicimos fai 4 anos, falar con outras forzas, ver que condicións existen para apoiar a nosa investidura e despois outras condicións de pactos ou todo isto pois está por falar todavía. Adolfo Muiños do BNG seguiría gobernando en Rianxo con minoría apoiado polos socialistas.